A Asociación en Defensa do Asilo Irmáns Prieto do Carballiño convocou no marco da campaña electoral un debate sobre a situación e futuro da Fundación, ca finalidade de saber os puntos de vista dos candidatos á alcaldía, cuxo gañador pasará a formar parte do padroado. El debate de hoxe é un resultado de todo un periplo de recoller firmas, de peticiones dos cidadáns, de saber la opinión dos candidatos, dos cinco candidatos á alcaldía, que son a la vez doblemente candidatos tamén o ser vocales do padroato do asilo. Entón, é importante para eles saber la opinión, la postura de voto del futuro alcalde delante de las situaciones y problemática de gobernanza do asilo, como membros uno de los tres membros do vocal do padroado. Entón, se fará un debate de turno de 6 minutos por cada candidato, máis unha réplica de 2 minutos, e despois pasaremos a las preguntas do público. As preguntas baseadas e concentradas na temática do asilo. Hoxe é solo unha concentración de la opinión y del tema de análisis del asilo, como un patrimonio importante comunal de todos los ciudadanos de comarca de Carballiño y una influencia importante en la economía de Carballiño, tanto de proveedores, trabajadores y la asistencia a la beneficencia de los más pobres de Carballiño que o testamento de Severino. Gracias. Todos os candidatos acudiron a esta cita. O actual alcalde e candidato do Partido Socialista, Francisco Fumega, Lino González, candidato do PP, Pachi Vázquez, candidato de Espazo Común, Sofía García, candidata do BNG, e Manuel Nogueira, candidato de Podemos. O actual membro do padroado, Francisco Fumega, explicou a función que representa como membro e a situación actual. Este debate, eu, como ben sabedes, son membro do padroado dende o ano 2019, a función que ten o alcalde no padroado é velar polos intereses e polo legado que deixaron os irmáns Prieto. Podo asegurar que a totalidade do patrimonio que recibimos no ano 2019 está registrado, está en condicións e pertenece á fundación. Do legado original, o colexo, foi xa transferido no ano 96 por a xente que naquele momento formaba parte do padroado e é a única merma que ten o patrimonio legado polos irmáns Prieto. En canto á situación no 19, bueno, pois tivemos a pandemia que complicou o funcionamento do propio asilo e o que neste momento, bueno, pois pasouse de 64 residentes pois prácticamente a 110. Eu creo que o patronato non entra no funcionamento do asilo, nin cando estaban as monxas, nin no momento actual, e, bueno, que está claro que eu defenderei en todo momento o legado dos irmáns Prieto, que se ben sigan pertenecendo á fundación do asilo do Carballiño, e, en canto a xestión de se veñen as monxas, bueno, eu creo que hai un problema de vocacións, 52 novicias este ano menos, e xa digo, o modelo de xestión sigue estando controlado polo patronato e, bueno, como todo, é mellorable, evidentemente. Todos eles concordan nun fronte común que defenda os intereses dos fundadores, garantindo a continuidade e o seguimento do seu funcionamento para que sexa o próximo alcalde. En primeiro lugar, agradecer a invitación que nos cursa a Plataforma en Defensa do Asilo e mos trasladar o noso compromiso a partir do 28 de maio en formar parte do padroado, como así é, e defender os intereses do legado dos irmáns Prieto. Defenderemos o estado dos residentes, as condicións laborais dos traballadores, defenderemos que se compre en Carballiño. Bueno, nesta reunión debate, como todo mundo sabe, nos derradeiros 18 anos, houve dous dos que hoxe son candidatos ás eleccións do 28 de maio, que foron membros do padroado, como é o caso de Francisco Fumega e de Pachi Vázquez. Esperamos, pues, bueno, que nos expliquen a situación actual,
o seu traballo a súa defensa ao largo destes anos? Bueno, primeiro é agradecerlle aos colectivos, a Asociación Defensa do Asilo, a Plataforma de Defensa do Asilo, agradecerlle enormemente pois este debate, non? Este debate demostra que o futuro do asilo está na sociedade do Carballiño. Demostra que hai unha inquedanza e creo que é moi bo que nos posicionemos as formacións políticas. Probablemente vai haber dúas posturas. Os que vimos defendendo que o asilo é do Carballiño e que hai que cumplir co que dictaminaron os patronato e os propios Irmáns Prieto, e hai quen vai vir a presentar disculpas porque é o verdadeiro responsable, o alcalde, de que o Carballiño este vivindo esta situación. Durante tres anos estivemos escoitando divagacións, mentiras, medias verdades, pero ao final a realidade sale a flote. O asilo é do Carballiño. Os hermanos Prietos donaron toda a súa fortuna para os necesitados de Carballiño. Non se pode levar nadie esta fundación fora do Carballiño e todo o que estamos facendo, os que estamos loitando por eso, creo que vai camiño de boa dirección. Pois o meu compromiso ca veciñanza do Carballiño, a partir do 28 de maio, si son a alcaldesa, vai a ser respetar o legado dos irmáns Prieto, cumplir cos fins da fundación, administrar os bens e os dereitos que están integrados dentro do patrimonio da fundación con transparencia e dilixencia, porque para nós o prioritario son os nosos maiores. Como todos sabedes, dende o BNG defendemos un coidado dos nosos maiores de xestión pública e para nós é moi importante que se abra un abanico amplo de servicios que permita que os nosos maiores estén o máximo tempo posible nas súas casas, pero unha vez que isto non sexa posible, ter a maior rede pública de residencias e plazas públicas donde poidan ter dereito a unha vellez digna. Pois hoxe estamos aquí participando desta debate convocada pola Plataforma de Defensa do Asilo do Carballiño, máis que nada para, como eles pedían a nosa postura, sobre a posibilidad, en caso de chegar á alcaldía, de que temos que facer con respecto ao asilo. Nos temoslo claro, temos que defender un asilo que é, en este caso, pertencente da Fundación dos Irmáns Prieto, e que é un patrimonio propio do noso concello, e que evidentemente temos que defender cunha xestión pública e a maior transparencia por parte do mesmo.